Aínda que a súa paixón pola literatura estivo presente dende ben neno, foi o traballo de Manuel Losada como escolta de vítimas de violencia de xénero o que lle animou a escribir sobre a súa propia experiencia. O mundo da escritura veu unha vez que eu deixín de ser escolta. Eu era escolta de vítimas de violencia de xénero e antes de abandonar o servicio, pois quixen deixar plasmado o que sería vivir cun escolta, as pautas de seguridade, como enfrentarse á vida día a día e demais. Collenlle o gusto a publicar. E tamén é verdad que tiña unha serie de obras no escritorio do ordenador e, bueno, pois vamos a presentalas a ver que pasa. E, bueno, tuveron éxito. Conta no seu haber cunha dúcia de publicacións entre as que destacan as novelas de suspense cun ritmo trepidante que manteñen enganchado o lector de principio a fin. Dentro do que o misterio, penso que todo, é dicir, son dous libros totalmente distintos, pero si podíamos decir que é unha trama na que non hai lapsus, non hai paréntesis, é dicir, empezamos do misterio desde a primeira página hasta o final. Que podemos ofertar? Pois misterio, suspense, intriga. As reseñas que teñen todas as miñas novelas, gracias a Dios, son boas, é dicir, sempre todo o mundo di que non hai exceso de palla, é todo como a trama moi ben enlazada, e por outra banda, pois a xente que empeza parece ser que a ten que terminar. Teño novelas de 350, 360 páginas e xente que acabou nun solo día, a min pareceme demasiado, non? Pero xente que lle gusta ler, que se enganchou e que non pode soltar. Tras a presentación das súas dúas últimas obras mañá ás 7:30 no Souto de Rubiáns, Manuel confía en poder facer tamén o propio en Boiro, onde transcorre íntegramente a trama de La sombra de Carmen, con personaxes e escenarios perfectamente identificables para os boirenses. A outra foi presentada no Pazo de Goiáns, a verdade é que foi unha presentación espectacular, nun enclave idílico dos que pode ter Boiro, ten moitos, non? Pero o Pazo de Goiáns ten para min un cariño especial, non? Entonces, eu fixen unha solicitude ao Ayuntamiento por sede electrónica solicitando presentar no Pazo de Goiáns esta segunda obra, repito, cuya trama en Boiro con personaxes reais de Boiro e demais, non recibín resposta pola súa parte. Entonces, bueno, casi no mesmo tempo fixen a solicitude en Vilagarcía e contestaron os 2 días.